O xulgado de primeira instancia acordou o arquivo da denuncia presentada polo Concello de Boiro contra a que fora técnica de igualdade do Centro de Información á Muller por un presunto delito de prevaricación administrativa. O Concello decidirá presentar denuncia contra ela ao entender que esta extraballadora asinará unhas acreditacións dunhas usuarias do CIN, vítimas de violencia de xénero, de xeito irregular. Un trámite polo que, segundo a denuncia do Concello, estas mulleres e os seus fillos puideron acceder ao programa de apoio do Colexio de Psicoloxía. Segundo se revela no auto, o xuiz entende que non está o suficientemente xustificada a perpetración do delito por parte da extécnica. O feito de que o Concello non presentara recurso no prazo establecido fai tamén que a resolución do xulgado sexa firme.